A este pleno levará o BNG de Ribeira unha moción solicitando medidas de apoio aos tripulantes dos buques afectados pola reducción dos coeficientes redutores. A responsable de Asuntos Pesqueiros do BNG de Ribeira, Pilar San Pedro, explicou esta mañá a situación. A responsable de Asuntos Pesqueiros do BNG de Ribeira, Pilar San Pedro, presentou unha moción para o seu debate no vindeiro pleno, apoiando as reivindicacións dos mariñeiros e contra a reducción do coeficiente redutor en buques palangreiros, cefalopodeiros e arrastreiros, menores de 70 metros de eslora. Paguen o pacto desa mala xestión, pasándolle o seu coeficiente reductor dun 0,40 a un 0,30 ou un 0,25. Esta medida afecta especialmente a Galiza, xa que é a primeira potencia de pesca no Estado español. E como non, ao Concello de Ribeira, que ten como 17 embarcacións con porto base aquí e que se dedican tanto á pesca de altura como de gran altura, e solo debe de ser como tres embarcacións as que están cumplindo estes requisitos. Es decir, que son os que teñen máis de 70 metros de eslora e máis de 1000 toneladas. En Ribeira hai 17 barcos cuxas tripulacións se poden ver afectadas, xa que só tres deles cumpren as características que os inclúen na categoría de conxeladores. Pero no Concello de Ribeira que teñan o porto base aquí en Ribeira podrían estar afectados, pois non o sei, eu penso que uns 500 mariñeiros tranquilamente, porque son moitas embarcacións e temos en conta que solo tres son os que están cumplindo estes requisitos. Hai embarcacións que si son de Ribeira, que teñen o porto base en outros sitios, pero e que tamén que non se ven reflejados no Concello de Ribeira, pero que si tamén son de Ribeira, son mariñeiros tamén da zona. O BNG pedirá o apoio da corporación local para os tripulantes de buques afectados pola reducción do coeficiente de xubilación. Piden a retirada da orde da dirección da Mariña Mercante que establece este cambio, a revisión das pensións que se resolveron con este regulamento. Solicitan tamén a revisión profunda deste novo modelo e o cese do director da Mariña Mercante.